Na visita realizada esta mañá á Casa dos Veciños de Mieites, os responsables do Concello de Boiro tiveron ocasión de comprobar o avance das obras de restauración desta antiga vivenda que se converterá nun centro social para uso da veciñanza. Neste caso, é unha rehabilitación dunha antigua casa, aparte de rehabilitar unha vivenda tradicional, o que se vai convertir tamén en unha zona de encontro dos veciños onde se podan facer reunións, onde se podan facer actividades, e tamén, falado xa con presidente da Comunidade de Montes e dos veciños, tamén o Concello que poda facer actividades dirixidas a estes núcleos de población daqui das proximidades, que tamén se poda utilizar para facer actividades, non, que redunden ao final nos veciños daqui de Mieites. A parte exterior está prácticamente rematada, pero resta aínda o acondicionamento interior do inmoble e a dotación do equipamento para entrar en servizo. Que se colocaron forxados novos, un teito novo, se están colocando tamén carpinterías de aluminio novas, as obras transcurren como se acordou de que iban a facerse, e, vais a continuar co retoque exterior da vivenda para despois facer os acabados interiores. O Concello destina 50.000 euros á actuación mediante un convenio asinado coa Comunidade de Montes.